Por certo, seguimos moi pendentes 1 e 10 minutos do mediodía aquí no termómetro pois dese vertido en Viveiro que a piques estivo de provocar unha traxedia medioambiental. De feito, a Xunta de Galicia nos confirmaba esta mesma mañá que están entre a Xunta e o Concello pois que seguen, sen descartar pois emprender accións legais contra a Granxa polo tempo que tardaron en avisar de que este vertido estábase a producir. Un suceso que volve a por o punto de mira no emprego do xurro para a gandeiría polos riscos que pode ter se non se xestiona este residuo orgánico adecuadamente. Un verquido de xurro deixou Viveiro sen suministración de auga potable a semana pasada. A balsa dunha granxa de porcos rebentou e liberou 1 millón de litros deste residuo gandeiro ao río Landro, do que bebe a Vila Mariña. Motivo polo que durante varios días os veciños quedaron sen auga potable na casa. Pero non é a primeira vez que acontece algo similar en Galicia. A xestión do xurro é un dos puntos máis conflitivos da gandaría. Tamén coñecido como zurro ou fudre, falamos dos excrementos animais que se empregan para abonar os campos polo seu alto contido en nitratos. E é que o xurro dá a vida a plantas como a do millo, pero tamén pode quitala. Se non se bota axeitadamente é moi contaminante e pode arrasar ríos e envelenar augas subterráneas. Precisamente por iso, o esparcemento de xurro está moi regulado e vixiado. Hai que cumprir unha serie de obrigas para evitar multas de milleiros de euros ou incluso a perda das axudas da política agraria común. Por exemplo, dende o ano pasado as cisternas que se empregaban habitualmente en Galicia quedaron prohibidas, tendo que tirar de nova maquinaria. Así e todo, o xurro segue a ser unha das opcións favoritas dos gandeiros para abonar. É natural, económico e supón dar unha vida aos refugallos gandeiros. Bueno, pois imos a ver, se lles parece, creo que é un absoluto contraste con isto que estábamos a ver en Viveiro. Un exemplo, creo, Óscar, pois de boa xestión deste residuo. Atopámolo en Mazaricos, compañeiro. Amigos, pura innovación a que temos aquí en Mazaricos. Xa vedes aí o que temos xurro, amigos, e temos aquí un auténtico experto. Alejandro, estás facendo unha nova forma de facer xurro, que é xurro en bolas, que creo que é máis orgánico. Contame un pouco. Sí, bueno, mira, aquí o que estamos facendo é lidiando un pouco co exceso de xurro para dar resposta ao problema de contaminación, por exceso de nitratos. Entón, o que facemos é tratamos tanto o esterco para o xurro. E o xurro pois granulámoslo porque para así permítenos capturar a fracción orgánica máis facilmente degradable, o que chamamos lábil. Isto, bueno, pois permite restablecer o suelo como un sumiñeiro de carbono, que os microbios volvan a actuar e obter grandes rendementos na finca. E temos aquí todo o proceso, xa vedes, arrancamos xusto dando a imaxe dese termómetro que mide un pouquiño todo este xurro. E por que ese proceso, Alejandro? Vamos a ver, o que se trata é de exportar o xurro seguindo o que di na legislación e pídesenos que polo menos este a 70 grados durante 3 días. Entón, cada equipo é un proceso batch, quer decir, un proceso discontinuo. Bueno, pois cargamos, o equipo alcanza iso, 70 grados durante 3 días e despois granúlase. Nese proceso de termocompostaxe tamén capturamos os gases, para así ese nitróxeno amoniacal poderíase recircular á granxa, que é o que se nos exixe na legislación. Pois moitísimo máis ecolóxico, evidentemente. Aí vedes, amigos, as bolas, e que son perfectas, boliñas perfectas que saen despois de todo este proceso que nos explicaba Alejandro. Porque aquí témolo, pero non o temos en bolas, verdade, Alejandro? Efectivamente, mirar, aquí o que as bolas, como se dixen, é importante porque nos permite aproveitar máis, capturar a fracción máis facilmente fermentable, o lábil. Pero neste caso fixouse con esterco, e o esterco pois non ten esa materia orgánica en suspensión, que é facilmente fermentable. Entón, poderíamoslo deixar así, non necesariamente temos que poñer en bolas para reducir a superficie e reducir as emisións que se capturarían no condensador que temos ao outro lado do equipo. Mi madriña, amigos, ojalá tivéramos aquí un Alejandro en todas as ganaderías do mundo, porque estás aquí montando un sistema maravilloso. E xa vedes, amigo, eu quero que vexades antes de que marchemos outra vez estas bolas maravillosas de xurro que temos aquí, amigos. Isto pode cambiar os nosos prados, pode cambiar a nosa terra, amigos, e ter unha terra, unha Galicia moito máis ecolóxica. Rocío, compañeiros, desde aquí, desde Mazaricos, despedímosvos aquí co auténtico inventor, Alejandro. Gracias.
Pois un placer, sen dúbida, coñecer a Alejandro, sobre todo ver a xente tan nova, con tan boas ideas, emprendendo aí no noso rural.